Moi boa tarde a todas, a todos. Benvidas a un ano máis a este acto de recoñecemento a aqueles e aqueles estudantes que acadaron os mellores expedientes nas probas de acceso á universidade aquí na Comunidade Autónoma de Galicia. É un placer recibilos aquí na universidade. Neste caso, quixemos facelo aquí, neste salón de actos da Facultade de Medicina, recentemente rehabilitado, entre outras cousas, para que poida servirnos como espazo docente nun momento como este da pandemia que require espazos amplos para poder manter distancia e moi esenciais, especialmente nun centro que ten un número de alumnos tan alto por grupo como este no que nos atopamos. Un saúdo tamén a todos os que nos están seguindo pois a través de medios telemáticos. As dificultades da pandemia persisten. Gustaríanos poder estar todos xuntos, aínda que non iba a ser fácil tampouco a logística, porque seríamos máis de 1.300 só os alumnos recoñecidos, máis os acompañantes, pois iba a ser unha logística complicada, como algunha que vivimos nos anos previos á pandemia, enchendo o Pazo de Congresos e exposicións daqui de Compostela. Non se pode facer así. Sabemos que temos unha gran parte pois pendentes desta transmisión e repartidos por toda Galicia, e tamén a eles pois lles mandamos pois este saludo cariñoso, tamén a eles o recibimos, aínda que sexa dentro da distancia, aquí na Universidade, como se merece, para distinguilos polo seu bo labor e polos seus bons resultados. Quero agradecer tamén o feito de que nos acompañen aquí para este acto, pois o conselleiro de Cultura, Educación e Universidades, don Román Rodríguez González, o alcalde de Compostela, don Xosé Sánchez Buzgallo, está connosco tamén Olga López Rocamonde, concelleira de Benestar, Inclusión e Persoas Maiores do Concello de Lugo, a outra cidade na que está implantada a nosa universidade e que quer tamén pois ter presenza neste acto que, como digo, vai referido a toda Galicia. Está tamén connosco pois o decano desta Facultade de Medicina e Odontoloxía, don Julián Álvarez Escudero, e tamén María do Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servicios. Vai a levar, digámoslo así, o desenvolvemento deste acto Celso Rodríguez Fernández, que é o delegado do reitor para o ensino medio e noso delegado tamén na CIUGA. Están tamén pois vicerreitoras, vicerreitores, o xerente, decanas e decanos das nosas facultades e, por suposto, pois un saludo tamén para todos os familiares que queren compartir un día de recoñecemento e bonito como este que é con todos nós. Ben, pois, para empezar, imos darlle a palabra a Uxía Carrero Caramés, estudante do IES Plurilingüe Sebo da Guarda de Coruña, que nos vai a falar en representación de todo o estudantado. Señor reitor magnífico, autoridades, profesorado, familias, compañeiros, boa tarde a todos. Desexaría comezar felicitando os estudantes polos excelentes resultados acadados na BAU neste ano tan extraordinario, no que a COVID nos acompañou sen descanso. Foron moitas as situacións ás que nos tivemos que enfrontar, como a perda de seres queridos ou a propia enfermidade. Pese a todo, podemos dicir cheos de orgullo que as puidemos superar de xeito sobrado. Gustaríame agradecer o traballo de todo o persoal sanitario, científico e cantos fixeron posible que os esteamos aquí nunha situación moito mellor de esperada, así como o traballo e a responsabilidade das direccións, as comunidades educativas e todos os que levaron a cabo os protocolos COVID nos centros de ensinanza, porque permitiron algo que semellaba imposible en setembro, as clases presenciais en case todas as aulas galegas. Igualmente, agradecerlle ao noso profesorado a súa implicación e esforzo, e as nosas familias a súa paciencia e o seu apoio incondicional, que fixeron que moitas veces neste ano de pandemia se puxeran as nosas necesidades e o noso futuro por diante de outras moitas cousas. Mais especialmente, quero agradecervos a todos vos, esta xeración que tivo que convivir nas aulas coa pandemia,
a nosa valentía, o noso esforzo e a nosa alegría, mesmo nos momentos máis duros do ano. Comezamos agora unha nova etapa das nosas vidas, descoñecida e emocionante. Haberá moitos malos momentos, mas xa temos demostrada a nosa capacidade de adaptación e o noso mérito. Nós somos o futuro, e tamén a proba de que as novas xeracións somos máis capaces e estamos máis preparadas do que se adoita crer. Promovamos, pois, unha educación pública e de calidade, que fomente a creatividade e o espírito crítico, e que nos permita formarnos e darlles o máximo proveito ás nosas aptitudes, xa que de nós vai depender o mañá da sociedade. Teñamos, polo tanto, grandes soños, aínda cando todo pareza negro. Ninguén acadou grandes cousas con aspiracións pequenas. Compre mencionar tamén o salientable papel das mulleres na BAU deste ano, xa que os resultados máis altos foron acadados por 3 de nós. Reivindiquemos o papel feminino na ciencia, nas artes e nas letras. Defendamos os nosos intereses e apoyémonos unhas ás outras, por todas as que non están, por todas as que foron silenciadas. Continuemos apostando pola tan desexada e necesaria igualdade. Dito todo isto, só me queda desexarvos a mellor das sortes nos anos vindeiros. Grazas. Moitas grazas, Uxía, polos teus vos desexos e preocupacións polo futuro que todos compartimos. Queremos escuitar tamén, nun día como hoxe, a voz de nais e pais que teñen tamén unha dose de responsabilidade grande en todo o que hoxe celebramos. Por iso damos a palabra a Raquel Cruz Guerrero, nai de Alicia Galloso Cruz, que está aquí neste salón. Boas tardes a todos, señor reitor magnífico da Universidade, autoridades, familias, estudantes. Tedes que perdoarme, pero eu síntome máis cómoda falando en castelán, son de Valladolid. Este acto, ademais, pode ser visto dende fora de Galicia. Sempre presumo de que Galicia é un exemplo de tolerancia, de respecto máximo entre as dúas linguas. Por iso paso a falar en castelán antes de que meta algún tempo composto, que non son quen de librarme deles. En primer lugar, enhorabuena a todos vosotros, a los estudiantes, que vais a recibir hoy este reconocimiento. Sé que lo políticamente correcto sería extender la felicitación a vuestros padres y a vuestros profesores, pero la verdad es que soy bastante reacia a las generalizaciones y a las felicitaciones colectivas. Soy una firme defensora de la virtud de las diferencias, de la variabilidad interindividual. Si no, yo no tendría trabajo, que me dedico a la genética. Traduciendo, profesores habréis tenido de todo, como en botica. Algunos, espero que muchos, habrán sido buenos, incluso magníficos, transmitiendo conocimiento o transmitiendo valores, aún más importante. Ellos habrán contribuido a vuestra formación, contagiando su interés por una materia o su entusiasmo por una asignatura, y pueden haber sido determinantes en vuestra vocación o en la elección incluso de la carrera que vais a escoger. Otros, sinceramente, habrán sido mediocres o incluso malos. Vuestro éxito será gracias, en parte, a unos, pero también a pesar de algún otro. Y eso puede ser aún más importante y es más meritorio vuestro éxito. Sobre los padres, pues un poco lo mismo. Recuerdo que cuando tenía vuestra edad, cuando tenía la edad de nuestros hijos, yo no llevaba muy bien y no entendía que felicitaran a mis padres por mis notas, la verdad. Entonces ahora, por coherencia, 32 años después, tampoco me siento muy cómoda cuando alguien me felicita por las notas de mi hija. Pienso de verdad que el logro es vuestro, únicamente vuestro. A los padres yo creo que nos deberíamos felicitar unos a otros, pero más que nada por haber superado esta etapa, por haber conseguido sobrevivir a la adolescencia con todo lo que lleva, una pandemia por el medio y superar la BAU con toda la carga de ansiedad y de estrés y lo difícil que nos puede haber puesto a veces la convivencia, sobre todo en estos estudiantes con estas excelentes calificaciones. Este año, como el pasado, hemos tenido el añadido de las condiciones que todos sabemos. Han sido condiciones duras para todos, pero no para todos igual de duras.
Como decían los memes que nos enviaban por WhatsApp, que a veces sí que dicen grandes verdades, se nos nota la edad que tenemos algunos en que nuestra vida no cambia un ápice por el toque de queda. Bueno, pues a los 17, a los 18 años sí que cambia, y mucho. Y creo que debemos recordarlo y tenerlo presente. Que nadie piense que habéis sacado estas excelentes notas porque no teníais nada mejor que hacer. Que la ansiedad de no poder hacer todo lo que queríais, de no poder disfrutar estos años como habríais hecho en otras condiciones, también es una carga añadida a la presión de este curso. Que por cierto es mucha, demasiada. Me han pedido que hable como madre hablo, y a mí me parece que, sinceramente, quizás deberíamos aflojar un poco. Podéis hacer más cosas, pueden hacer más cosas, y lo sorprendente es que las hacen, y es lo que me llama la atención y lo que me da pena que no tengan quizás más tiempo. Creo que quiero poner en valor, a modo de ejemplo, por ejemplo, los trabajos del bachillerato STEM. Yo trabajo como investigadora, no soy docente, pero sí que he tenido la suerte de colaborar en proyectos de este tipo y me parece que es encomiable el trabajo y la dedicación que le ponéis en este tipo de actividades. He tutorizado varios, aunque es un programa que lleva pocos años, pero he tutorizado varios, tanto aquí en el Rosalía de Castro como en el Colegio Compañía de María de Coruña, y aunque es algo que nos quita tiempo, que nos da al final más trabajo a los tutores de lo que inicialmente habíamos calculado, lo cierto es que es muy gratificante. Perdonad un momento, que me quedo seca. Lo he hablado con otras compañeras que también están en la misma situación que yo y todas coincidimos en lo mismo. La parte que quizás no nos va a gustar tanto es que nos resulta gratificante, nos resulta especialmente sorprendente por la comparación que hacemos con algunos alumnos de final de grado, algunos TFGs, algunos TFMs, que nos llegan un poquito más desmotivados y con menos disposición o con menos entusiasmo al menos. Con lo cual, sé que no es una comparación lógica, o sea, sé que es una comparación muy sesgada la que estoy haciendo, pero lo cierto es que la sensación que nos queda es que alguno de estos chicos, de estas chicas, con un excelente nivel y predisposición, sin embargo, se nos estropean un poquito o se nos desmotivan por el camino. El entusiasmo, las ganas que le ponéis vosotros, los chicos, a un trabajo de investigación como este, que no os aporta nada para estar aquí hoy reconocidos online o en físico, pues es realmente de agradecer. Ojalá sigáis así. Hablo desde un punto de vista totalmente académico. Por supuesto, en lo general es otra cosa, en lo personal. Ahora vuelvo a hablar, digamos, como madre. Seguro que todos, que muchos, pero bueno, todos, tenéis mucho en lo que mejorar. Hay que mejorar en respeto, hay que mejorar en lealtad, hay que mejorar mucho en empatía. En definitiva, hay que madurar. Para eso siempre tenemos margen. Que nadie se equivoque, tener estas excelentes calificaciones, que nadie se engañe por este tipo de acto. Esto no implica más que lo que es. Es un reconocimiento a una excelencia académica. Lo demás ya es cosa vuestra. Por lo tanto, en lo personal, por favor, avanzad. En lo académico, manteneos. Seguid así. Seguid con esta actitud, con este espíritu de superación, con estas ganas de aprender y de mejorar en la carrera que escojáis, para que cuando lleguéis al TFG, al trabajo final de grado, nadie os tenga que comparar con los de segundo de bachillerato, como hago yo. Si seguís así, seguro que acabáis esta etapa universitaria, que comenzaréis en un par de meses, con el mismo nivel de excelencia que os estamos reconociendo hoy aquí. Nada máis, moitas gracias, parabéns para todo o mundo, que ninguén se ofenda, e moita sorte. Moitas grazas, Raquel. Toca tamén darlle voz a outro colectivo responsable desto que hoxe celebramos, como é o colectivo do profesorado, mestras e mestres, que tamén teñen moito que ver co que aquí hoxe distinguimos. E para darlle voz ten a palabra Xavier Mouriño, director do Instituto Plurilingüe Rosalía de Castro de Santiago de Compostela, en representación dos centros de ensino medio de Galicia. Señor reitor da Universidade de Santiago, señor alcalde de Santiago, señor conselleiro
de Cultura, Educación e Universidade, señora Concelleira de Benestar, Inclusión e Persoas Maiores do Concello de Lugo, señora Vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servizos, señor Decano de Medicina e Odontoloxía, señor Delegado do Reitor para o Ensino Medio, membros do Goberno da Universidade, profesorado, alumnado e familias, amigos e amigas, moi boas tardes. En primeiro lugar, quero darlle as grazas a Uxía por esas palabras de agradecemento aos equipos directivos e ao profesorado dos centros educativos e nomeou aí os equipos COVID que estivemos sempre pendentes, pero coa súa colaboración conseguimos este éxito deste curso escolar. Quero darlle tamén as grazas a Raquel pola súa contribución a esa axuda, a ese impulso aos traballos de investigación do STEM, que sei que é un impulso importantísimo, unha fonte de coñecemento importantísima ás investigacións e, polo tanto, moitísimas grazas a ela e á Universidade por esa colaboración desinteresada. Para min é unha honra falarvos en nome de todos os centros de Galicia nun curso tan especial como o que acabamos de rematar. Grazas, Celso, por darme esta oportunidade. Noraboa ao alumnado excelente e ás súas familias e a todos os centros educativos e ao seu profesorado por estes excelentes resultados. Nesta homenaxe que vos rinde a Universidade, polos vosos resultados excelentes nas probas de acceso, quero falarvos desde o corazón, desde a emoción, desde as experiencias compartidas con vosco neste curso tan excepcional. En primeiro lugar, quero falarvos do éxito do curso escolar. Comezamos en setembro e xa viamos un ceo negro en outubro co peche dos centros e a volta á educación a distancia. Pasou outubro, pasou novembro e chegou decembro e os centros eran os espazos máis seguros fronte á pandemia. Abrimos portas e ventás, pasamos frío, desinfectamos centos de veces os pupitres, gastamos miles de botes de xel hidroalcohólico, deixamos de compartir cousas e aprendemos a sorrir cos ollos. Foi así como, entre todos, profesorado, persoal non docente, alumnado e familias, convertemos os centros educativos en centros seguros. Debemos estar orgullosos da colaboración de todos e de todas, e especialmente da colaboración do alumnado. Para vós, mil grazas polo voso comportamento extraordinario nunha situación tan excepcional. Tamén temos que agradecer á Consellería de Cultura, Educación e Universidade a aposta pola educación presencial, o extraordinario investimento que se realizou na contratación de profesorado e a dotación especial económica para o contexto COVID-19 tivo un enorme beneficio tanto sanitario como educativo. A incidencia da pandemia foi reducida e os resultados académicos diría que excelentes. Aprobou o 93% do alumnado que se presentou ás probas de acceso. En segundo lugar, quero vos falar do esforzo. E para iso vou vos contar unha historia, a historia dun profesor desta universidade no século XIX, matemático e xeógrafo, Domingo Fontán Rodríguez. El fixo o primeiro mapa topográfico de Galicia, o primeiro da Península Ibérica. E como conseguiu? Con talento, sí, pero tamén superando moitos atrancos. Comezou en 1817 e durante 17 anos el só, en compañía dun cabalo como medio de transporte, percorreu toda Galicia, pobo a pobo, aldea a aldea, tomando medicións e anotando todos os topónimos, centos de topónimos. En 1834 entregaba os datos para dictar o mapa, Carta Xeométrica de Galicia, a raíña gobernadora María Cristina de Borbón. O seu traballo foi unha auténtica odisea. Foron moitas as dificultades que tivo que superar, pero conseguiuno con talento, sí, pero con moito esforzo e constancia. Vós, os que estades aquí e os que están véndonos telemáticamente, alumnos e alumnas, se tivestes tan excelentes resultados é porque tedes moito talento, sí, pero tamén, como Domingo Fontán, sabemos que traballastes moi duro, con esforzo, constancia e tenacidade. Non perdades nunca eses valores, porque o mundo precisa de fazañas como as de Domingo Fontán e sen esforzo e constancia tede por seguro de que non se darán conseguido. Domingo Fontán tivo o seu recoñecemento e vos tedes hoxe aquí o vosso recoñecemento que vos fai a Universidade de Santiago.
Eu quero lembrarlle e rendirlle homenaxe a todos eses estudantes que están convosco nas aulas, que se sentan ao vosso lado e que traballan e se esforzan moitísimo. Sei que son a grande maioría. Eles tamén teñen toda a nosa admiración. En terceiro lugar, quero falarvos dos soños. Acabastes o bachelato e ides comezar a universidade ou ciclos formativos. Estades cargados de soños, de proxectos de vida, de ilusións, sobre todo da ilusión, por fin, de poder abandonar o fogar familiar. Nunca renunciedes aos vosos soños. Ás veces o camiño máis curto non é posible e hai que dar un rodeo, pero non abandonedes o primeiro atranco no camiño. Dicía Pessoa, o poeta portugués, o tamaño do home é o dos seus soños. Estou seguro de que ides ser moi grandes e o gallá o poidades ser neste país onde vos formastes. Mozos e mozas, mil parabéns e moita sorte nos estudos que ides comezar. Moitas grazas, Xavier, director, por esas palabras ilusionantes para quenes hoxe aquí están a piques de dar ese paso importante a cara á vida universitaria, que é o paso previo ao posterior proxecto profesional. Que o faigan con esa ilusión que tú e recetas me parece que é magnífico. Parabéns. Vai tomar ahora a palabra o Celso Rodríguez Fernández, delegado para o ensino medio, responsable do programa Ponte e tamén responsable e delegado da Universidade na Ciuga, responsable fundamental da montaxe de todo isto, que lle temos que agradecer o traballo, a dedicación e todo o esforzo que fai cada día para facer realidade isto no tempo récord en que hai que facelo e que puidemos, ademais, chegar a casa de cada un dos estudantes para facerles chegar ese recoñecemento aos que hoxe aquí non podedes estar. Adiante, César. Moitas grazas, señor reitor. Bueno, quixera simplemente decir que este recoñecemento vai para todos os estudantes, os que están aquí, os que están nas súas casas. O acto vai consistir, a partir de agora, eu irei nomeando os estudantes que deron autorización para que os poidera nomear e proxectarei unha foto deles. Nuns casos está un pouco mellor, outros veces está un pouco peor, porque os días eran días de festa, non de facer fotos. E os que están, o orde será temos que pedirlle disculpas aos que nos están seguindo a través da rede que non podían seguirnos. Decía que o orden será, chamarei en primeiro lugar por provincias, ou sea, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, dentro de cada provincia por concellos, e dentro de cada concello por centros, e dentro de cada centro por apelidos. Ese vai a ser o orden. Cando algún estudante está na sala, subirá a recoller o diploma, que teñan cuidado aquí, cando pasen, recóllenos xa ao subir, e salen polas escaleiras, se fan o favor. E cando os estudantes están na casa, pois recibiron un diploma que lles enviamos estes días, cunha carta do reitor delegando nos seus pais para que lles entregara ese diploma. Por lo tanto, esperemos que nas casas os pais lles entreguen o sigilo da universidade e o diploma que lles enviamos. Para nós é un acto moi importante, é un acto moi festivo, que a pandemia pois quita unha parte da festa, pero espero que sexa, a pesar de un pouco largo, que non o fagamos máis largo do necesario, pero eu creo que debemos recoñecer aos 1.200 que mandaron a foto, e, polo tanto, eles serán nomeados aquí. Empezamos, entón, do CPR Alca de Ames, Diego Capellá González, Manuel Antonio Durán Santiago, que está na sala, e, polo tanto, recollerá o diploma.
Sergio Ferreira Oroña, Iria Landín López, Mario Lourido Regueira, Gonzalo Marín Rodríguez, Andrea Matovelle Piñeiro, Ana Montero Esteban, Alexander Belev Santos, do IES Milladoiro, Laura Alonso Martínez, que está na sala e recollerá o diploma, do IES Milladoiro tamén, Noa García González, Antía Iglesias Balsa e María Pardo Ventureira. Do IES Plurilingüe de Ames, Ana Casas Negredo e Ana Enrique Rubal. Tamén do IES Plurilingüe de Ames, Lucía González Arribas, Elena Montero Sueiro, Daniel Rodiño Vázquez, Nicolás Tajuelo Arenas e Sara Viqueira Neiro. Do IES Manuel Murguía de Arteixo, Adrián Baliña Blanco, María Lamela Castro, Nícole Macías Fernández, Alexandra Rodríguez Haddi. Do IES As Mariñas de Betanzos, Paula Cebreiro Río e María Otero Baleiro. Do IES Francisco Aguiar tamén de Betanzos, Noa Codesido Centoira, Necane González Fontán, Lucía Sánchez Cal, Manuel Sánchez Romano, e do mismo IES Francisco Aguiar, José Varela García e Andrea Vázquez Naya. Do IES Espiñeira de Boiro, Elena Calo Ordóñez e Marta Ozores Cortés. Do IES Praia de Barraña de Boiro, Sara Ordóñez Lojo, Mario Outeiral Paz, Lía Rodríguez Castro, Jorge Somoza Alcalde, Javier Tubío Brión. Do IES de Brión, María Cuñarro Gulías, Lucas Domínguez Carballo, Alexandra Ferraces Rodríguez, Inés López de Oliveira e Sergio Pérez Iglesias. Do IES Alfonso X Sabio de Cambre, Alicia Ballo Paz. Tamén do IES Alfonso X Sabio de Cambre, Daniela Flores Reigosa, Nicolás Guimarei Sabio, Joel Martínez Casal, Tania Meizoso Suárez, Yolanda Sánchez Naya, Nerea Tomé Regueiro. Do IES David Buján, de Cambre, Paula Boado López, Lucía Corní de Muiño e Xián Crujeira Armato. Do IES Alfredo Brañas de Carballo, Adriana Borrazás Varela, Mario Candela Couto, Daniel Castro Fernández, Lara Cotelo Vázquez, Claudia Fidalgo Barral e Gonzalo Leis Varela. Do mismo IES Alfredo Brañas de Carballo, Irene Pensado Busto, Victoria Porteiro Bertoa, María Sabucedo García e Cristina Sotelo Payas. Do IES Isidro Parga Pondal de Carballo, Julia Blanco Porteiro, Xairo Campos Blanco, Manuel Galán Rodríguez, Sergio Rodríguez Andrade. Do IES Monteneme de Carballo, Noa García Fernández, Nícole Sánchez Ferrín, e do IES Cabo Ortegal de Cariño, Paula Pego Campelle. Do IES Punta Candieira de Cedeira, Irene Pérez Pérez. Do IES Agra de Raíces de C, Enrique Insua Redonda e Alejandro Leistrillo. E do IES Fernando Blanco de C, Miriam Díaz Canosa. Tamén do IES Fernando Blanco de C, Sabela Lema Ribeiro, Iria Varela García. Do Centro Público Recoñecido Calasán, Padres Colapios de A Coruña, Iria González Fernández, Aroa Mosteiro Vilanova, Alba Otero Prado, Clara Portovales, Noa Rudiz Balboa, Paula Torres García, José Antonio Varela Gómez. Do Centro Público Recoñecido Iris de A Coruña, María Cañizo López, Nicolás Domínguez González, Gonzalo Freire Franjo, Alba Gómez Rodríguez, Carlos González González, Manuel González Botas Domínguez. Tamén do IES Eirís, un pouco aí descolocada esa foto porque se nos pasou técnicamente, Víctor Martínez Mira. E do mismo IES, Iria Martínez López,
do mismo Centro Público Reconhecido de Irís, Iria Martínez López, que está na sala e que pasa a recoller o diploma. Conselleiro. Seguimos co CPR Irís, María Molina Infante, Sofía Novo Sánchez, que tamén está na sala, e recollerá o diploma. Alejandro Pacios Garrido, Alba Porben Carballas e Lucío Rodríguez López. Do CPR Obradoiro, da Coruña, Raquel Aguiriano Guerra, Daniel Castedo Ferrera, Claudia de Francisco García, Ignacio Marcos Rubira, Pablo Oroza Fitzsimons, Laura San Domingo León, José Señarís Sebane, Lara Suárez Mira Reija e Pablo Villares Fernández. Do CPR Plurilingüe Calasancias, Iago de Coruña, Iago Bort Respino, Andrea Eiroa Longueira e Laura Valeiro Mata. Do CPR Plurilingüe Compañía de María de Coruña, María Álvarez Vescansa. Javier Arcael Manteiga, que está na sala e recollerá o diploma. Tamén do IES Plurilingüe Compañía de María, Noa Benito Ruiz, que está na sala e recollerá o diploma. IES Plurilingüe Compañía de María sigue Irene Cortés Ferreño, Diego Cousillas Santiago, Coca Quián Delgado Solorzano, Sira García Gago, Marina García Moyano, Antonio de la Iglesia Artigas, Rocío Iglesias Bernal, Pablo Rodríguez Ramos, que está na sala e recollerá o diploma. Inés Sanz Briones, tamén Ignacio Souto Gómez Portales, Paula Vieitez Gamazo. Do CPR Plurilingüe Cristo Rei da Coruña, Clara Fondevila Bocija, Pelayo Huerta Mijares, Pablo Lejide Vidal, Marta López Saleta, Claudia Maceiras Balado, Marta María Otero Rúa, María Peón Rovira, que está na sala e recollerá o diploma. Finalmente, do Plurilingüe Cristo Rei, David Rodríguez. Do CPR Plurilingüe Esclava al Sagrado Corazón de A Coruña, María ainda non acabara o anterior, perdón, sí. De A Coruña, Esclava Sagrado Corazón de A Coruña, María Calo Pumar, non se preocupen que non vai ser só esta equivocación. María Calo Pumar, César Lojo Martínez, Diego Revilla de la Fuente, Adrián Silveira Cao. Do CPR Plurilingüe Fogar de Santa Margarida de Coruña, Sara Álvarez. E continuamos con
Xiana Domínguez Area, Rui Xin Liu Yin, Rebeca Pombo Fuentes e Alba Sandá Rodríguez. Do CPR Plurilingüe La Grande Obra da Tocha, Lucía Bello Arcai. Do CPR Plurilingüe Liceo La Paz, Alba Lí Esmorís Camaño, Pablo Fernández Arias, Carmen Martínez Vales, Carla Masa Larralde e Alejandro Rouco Fernández. Continuamos co Plurilingüe Liceo La Paz, Eva Seco Fernández e Beatriz Berea Lodeiro. Co CPR Plurilingüe Monte Grande, Aarón Álvarez Ares. Do CPR Plurilingüe Peñarredonda, Jacobo Feijó Ferreiro, Javier López Pardo Ferrer, Gonzalo Martiñán Suárez. Do Plurilingüe Sagrado Corazón de A Coruña, Mariña Caramelo Reiriz, Carlos Fernández Maceiras, Sofía Jiménez Canaval, Mireia Martínez Gándara, Clara Nieto Lado, Pedro Tasoras López. Do Plurilingüe Salesiano San Juan Bosco, de A Coruña, Raquel Canaval Fuentes. Do Plurilingüe Santa María del Mar, de A Coruña, Patricia Asprón Saavedra, Paula Blanco Núñez. Do mismo Plurilingüe Santa María del Mar, Irene Cadavid González, Lucía Coiradas Lema, Guillermo Fernández Fernández, Alejandro García Hernández, Pablo García Molina, Lucas Cuarc de la Iglesia, Gabriel Ortega Nicolás, Adriana Plana Rey, Candela Suárez Pernas e Alba Vázquez Chas. Do Plurilingüe Santo Domingo de A Coruña, Marta Caballero Bouza, Carlos Santiago Fernández Lagares, Javier Garaizábal de la Montaña. Do IES A Sardiñeira de A Coruña, Antón López Eiroa e Gabriel Humberto Omaña García. Do IES Fernando Wirth de Suárez de A Coruña, Joel Candal González, María Carballo Rodríguez, Noa Souza Souto e Lola Touriño Martín. Do IES Monelos de A Coruña, Rita Calviño Leis, Uxía Costa Pailos, Julia García Couce, Inés Herrero Vila, Óscar Núñez Mayo, Fátima Otero Varela, Lorena Rodríguez Lamas, Loreno Sánchez Domínguez, Madina Satorras Villanueva. Do IES Monte das Moas, Alba González Ramos, Lorena María López Cabanas, tamén María Tarrío Rodríguez. Do IES Plurilingüe Adormideras de A Coruña, Yara de la Iglesia Gómez, Julio García Tenorio, Alba Morán Martínez. Do IES Plurilingüe Elviña, Miguel Rodríguez Mosquera. Do IES Plurilingüe Eusebio da Guarda de A Coruña, Uxía Carrero Calamés, que está na sala e recollerá o diploma. Tamén do IES Eusebio da Guarda, Lucía Couselo Pardo, Luís Estevez Martínez, Lisbeth Faxas Montoto, Antía Fernández Souto, Lidia García Veiga, Fuco González Prego, Álvaro Melini Pose, Lara Pérez Lourenzo, Manuel Riobó Otero. Do mismo Plurilingüe Eusebio da Guarda, Diego Rivera Suárez, Sabela Rodríguez Vázquez, Hugo Rubio Fernández, Patricia Sánchez Gómez, María Vázquez Arjomil. Do IES Plurilingüe Rafael Dieste, de A Coruña, Paula Alvedro Flamenco e Manuel García Otero. Do IES Rafael Puga Ramón de A Coruña, Noemí Fraga Domínguez, María Mesier Botana, Noa Miranter Santos, Alba Sobrino Insua, Hugo Souto Parga, que está na sala e recibirá o diploma. Tamén do IES Rafael Puga Ramón, Víctor Hugo Teijeiro Sánchez, Noa Vidal Vázquez.
Do IES Ramón Menéndez Pidal de A Coruña, Sara Cortiñas Gende e tamén Icía Domínguez Rodríguez, Iria Gómez Pardo e Sara Ruiz Platero. Do IES Salvador de Madariaga de A Coruña, Sara Fernández Franco, Alba González López, Iria López Rubio, Lucía Souto Otero. Do IES Urbano Lugrís de A Coruña, Martina Romay Alba, Adela María Villar Uzquiano. Do CPR Plurilingüe Montespiño de Culleredo, María Tadea Botas Echevarría, Sofía Cernada Rodríguez, Beatriz Garma Villar, Belén Gómez Arévano, Lucía González Lagoa, Enar Iglesias López. E tamén do Plurilingüe Montespiño, Beatriz Martínez Zato e Paula Suzcinska Teixeira. Do CPR Plurilingüe Rías Altas, de Culleredo, Silvia Ferreiro Rodríguez, que está na sala e recollerá o diploma. Silvia Ferreiro Rodríguez. Tamén do Plurilingüe Rías Altas, Nayara Carolina Núñez González. Do IES Rego da Trave, Culleredo, Alba Cortés Iglesias, Alba Rico Rey e Alba Rico Rey, perdón. Do IES de Curtis, Fátima Ramos Fernández. Do IES de Fene, Joel Caballero Suárez, Alba Espada Rojo, Marcos Fernández Candal, Carlos López Otero, Paula Souto San Juan. Do CPR Tirso de Molina de Ferrol, Santiago Antonio Aguirre Martínez e Antonio Fernández Sándel Amigueiro e Beth Yao García e tamén Pedro Vidal Villalba, Álvaro Villar Rodríguez. Do IES Canido de Ferrol, Manuel Trillo Pita da Veiga. Do IES Concepción Arenal de Ferrol, Duna Bermúdez Blas, Jacobo Esteve Rouco, Claudia Fernández Vázquez, Sara Figueiroa Cal, Ana Filgueiras Tenreiro, Hugo Freire Blanco, Julia Gesto Represa, Damne Martínez Martínez, Paula Novo Purriños, Domenique Zulma Ramos Chaya, Antía Vega Crego. Do IES Leixa de Ferrol, Andrea Pérez Arto e tamén do IES Leixa, Yaiza Rodríguez. Do IES Saturnino Montojo de Ferrol, David Carpintero Díaz, Guillermo Fernández Garay, Uxía Picor Seijo e Artai Rubianes Durán. Do IES Sofía Casanova de Ferrol, Irene Fernández Arias, Xurxo Ferrer Montero, Marta Folgueira Martínez, Laura Oroso López, Sofía Belén Pérez Quintanilla. E tamén do IES Sofía Casanovo, Lucía Tobal Bacelo, que está na sala e recibirá o diploma. Do IES Agra de Leboris de Laracha, Patricia Camino Ferreiro, Clara García Guiance, Elvira Gómez Costa. Do IES de Melide, Antía Berredo García, Iago García Carregal, Lara Méndez Armas, Marta Mosquera Taboada, Xoán Parrado Romero, Iria Prado Mariño, Sara Sánchez Blanco, que está na sala, recibirá o diploma. Tamén do IES de Melide, Carolina Sánchez González, Alexia Villamor Pérez. Do IES de Mugardos, Sofía Cau Gorgullo, Sara Rodríguez Vilaboa
e do IES Plurilingüe Fontexería de Muros, Gabriel Fernández Lago, Mireia Pena Caamaño, Paloma Quintela García. Do IES Astelleiras de Narón, Ana Becerra López, Celia Domínguez Robles, Raquel Regueiro Sánchez, Julia Rodríguez Couso. Do IES Terra de Trasancos de Narón, Isabel Cristina de Freitas Alvarado, Hugo Díaz Díaz, Noa Filgueira Piñeiro, Sofía García Rodríguez, Ignacio Gómez Carro, Martín Lamas Fernández. Do IES Xulián Magariños de Negreira, Lorena Golán Garrido, Lara López Suárez, Andrea Losada Noya, Carla Montoiro Suárez, Iria Sánchez del Río, Lucía Santander Bello, e do IES Campo de San Alberto de Noia, Cristina María Insua Liñallo, e tamén do IES Campo de San Alberto, Carmen Nieto Molinos, Laura Pérez Regueiro, Paula Place Sorta, Claudia Rosanella Caamaño. Do IES Virxe do Mar de Noia, Ignacio Arufe Carvajal e Iván Varela González. Do CPR Plurilingüe Hijas de Cristo Rei de Oleiros, Ana Ameijeiras Chás, Lucía Lamela Yáñez, Carmen Puga Villafañe, Silvia Remuñán Presedo, Amalia Rodríguez García. Do IES María Casares de Oleiros, Luís Barba Cepedello, Carla Collazo Martínez, Ana Lama Rodríguez, María Rascaño Viña, e tamén do IES María Casares, Darío Rocha García, Lara Simal Penado, Roy Suárez López. Do IES Miraflores de Oleiros, Clara Fernández Negreira, María Gómez Roel, Margarita González Páramo, Eva Martínez González, Sergio Puertas Pérez, Celtia Ríos Santos, Pedro Vila Cilleros. Do IES Plurilingüe Xosé Neira Vilas de Oleiros, Bruno Fernández Moreira, Daniel Rodríguez Tenreiro. Do IES número 1 de Ordes, Raquel Bouzas Romero, Andrea Caneda Pájaro, Isabel Castro Torres, e tamén do IES número 1 de Ordes, María Nieves Castro Torres, Sofía Fernández Fernández, Carmen Míguez Pais, Nuria Núñez Costolla, Diego Regos Míguez e Antonio Vázquez Martínez. Do IES de Ortigueira, Álvaro Sampaio Bouza. Do IES Camilo José Cela de Padrón, Álvaro Tubío Pérez. Do IES Macías o Namorado de Padrón, Marta Rodríguez Buceta e Carmen Vilas Villaverde. Do IES da Pobra do Caramiñal, Aldara Huerta Romero e Celia Yáñez Souto. Do IES Eduardo Pondal de Ponteceso, Marina Domínguez de la Sierra, Lorena Santiago Carracedo e Carla Varela Pena. Do IES Breamo de Pontedeume, Antonio Carpente Freijomil, Lucía Fariña Amenedo. Do IES Fraga de Eume de Pontedeume, Carme González Fernández, Andrea Pardo González, Lucía Xiarán Pena Piñeiro. Do IES Moncho Valcarce de Pontes, Andrea González Galdo, Andrea Herrera Martínez. Do IES de Porto do Son, Antonio Parada Miranda, Laura Pego San Pedro, que está na sala e recollerá o diploma. Tamén de Porto do Son, Clara Tomé Mariño, Rita Vila Tomé. Do IES Félix Muriel de Rianxo, Marco Bravo Rodríguez e Carlota Figueira Laíño. Do CPR Plurilingüe Galaxia de Ribeira, María Pouso Pouso e María Romano González. Do IES número 1 de Ribeira, Ana Ajeitor Fernández, Uxía Cortegoso López, Sara Fernández González, Desiré González Fernández, Jousra Jouda, Paula Martínez Pérez, Anxo San Pedro Martínez. Do IES Isaac Díaz Pardo de Sada, Lara Cau Porta,
Paula Ennes Zubiela, Iago López Aguiar, Alba Míguez Fernández, Laura Míguez Prieto, Iria Parcero Pazos, Zaida Velo Díaz, Tania Calvelo Blanco. Tania Calvelo Blanco, do IES Terra de Xallas. Do IES Terra de Xallas tamén Ismael García Rodríguez, Maitena Lois Rieiro, Antía Oreiro Martínez, Julia Pereira Facal, Pedro Pérez Calvo, Uxía Tasén de Blanco. Do CPR Manuel Peleteiro de Santiago, Javier Carou Padín, Cristina Cima de Vilarrey, María Cobo López, Samuel Corcova y Sorna, Mencía Domínguez Freijido, Mario Freire Arias, Luis García Romarís, Ernesto González Seijo, Olga Granja López, tamén do Peleteiro, Cristina Lamela Vázquez, Teresa Lamela Vázquez, Hugo López Goldar, Uxía Manso Rodríguez, Catalina Morán Castedo, Francisco José Negreira Gómez, Antón Lúa Reboredo Barreras, Cristina Rigueiro Vázquez, Sofía Rosén de Carro, Elena Saborido Fernández, Juan Pedro Saborido Tobar, Elena Sáez de Viteri García, Miriam Sánchez Milmanda, José Baliño Vidal, Carolina Varela López, María Vázquez Codesido e Alina Verdura Perdomo. Do CPR Plurilingüe Compañía de María de Santiago, Sara Dávila García, Andoni Fraga García, Ángel Luis Garea Lamas, Sara Gutiérrez García, David Miguel Canitrot, Candela Negreira Sánchez, Carmen Otero de Andrés, María Ríos Viña. Do CPR Plurilingüe La Salle de Santiago, Teresa Xiaullu Aboal Marqués, Laura Albucide García, Manuel Yago Arza Mayer, Santiago Bacariza Rúa, Jaime Cebei Pena, tamén de La Salle, David Corral Pazos, Ángela do Pazo Rilo, Jesús Espiña Ruiz, Martín Gallego Fariña, Martín García Cebeiro, Javier García Fernández, Santiago García Regueiro, Ángela Iglesias Fernández, Carla López Mosquera, Álvaro López Sánchez, que está na sala e recollerá o diploma. Paula Mosquera Penido, Pedro Pariente García, Carolina Pérez Dosil, María Irene Regueiro Zapico, Claudia Reipose, tamén de La Salle de Santiago, Froila Sarmiento Murias, Clara Villaverde Nartallo, Iago Vizoso Neira. Do IES a Pontepedriña de Santiago, Iria Febrero Cadenas, Julia Feijó Cacabelos, Irene García Castiñeira, Roy Rendo Blanco, Xurxo Rendo Rodríguez. Do IES Antón Fraguas de Santiago, Iria Álvarez Blanco, Carla Grela Niño, Sabela Marcote Suárez, Manuel Outomuro Álvarez, Clara Rey Castro, Paula Sánchez Mondragón, Noela Sanjurjo Carballeira. Tamén do Antón Fraguas, María Eduarda Santana Cardoso, Laura Silva Castelo, Xiana Torres Guerra, Laura Vázquez Vilanova. Do IES Arcebispo Xelmírez I de Santiago, Emma Álvarez Pardiñas Villar, Andreu Martínez, Cristina Barreiro Mosquera, Carmela González Suárez, Mara López Rivera, Andrea Recarei Fernández, Daniel Souto Pazó, Mariña Tuñas Carballo, Brais Vila Gerpe, Xiana Yáñez Pérez. Do IES Arcebispo Xelmírez II de Santiago, Beatriz Iglesias Vilaseco, e tamén do IES Xelmírez II, Candela Negreira Arnejo e Jorge Varela Rey. Do IES de Sar de Santiago, Antón Figueiroa Martínez, Cristina Pérez Louzao, Sara Porto Puente, Nerea Sande Fernández. Do IES Eduardo Pondal de Santiago,
Irene Ares García, Noa Blanco Barcia, Álvaro Golpe Fernández, Laura Golpe Fernández, Lucía González González, Claudia Rivero Delgado, Pablo Souto García. Do IES Lamar de Abade de Santiago, María Crespo Cutrín, Marcos Bahamonde Couto. Do IES Plurilingüe Rosalía de Castro de Santiago de Compostela, Nidia Bugarín Carreira, Álvaro Cabo Rial, Nerea Collazo Carballude, Carlota Couselo Torres, Javier Crujeira Ríos, Sabela Ferrás García, Alicia Galloso Cruz, que está na sala, recibirá o diploma. Tamén do IES Rosalía de Castro, Hugo Leiva Martínez, Yaiza Mata Uzal. E tamén Cayetana Mato Pérez, que está na sala, e recibirá o diploma. Enhorabuena. Continuamos con IES Rosalía de Castro, Álvaro Palla Sotero, Ángel Antonio Pérez Valo, Esther Xía Pérez Parallé Mera, Iván Rivas González, Lucía Ruibal del Río, Cristina Troiteiro Nouche, tamén Sara Varela Míguez, que está na sala e recibirá o diploma. Finalmente, Tom Huilense Ríos. Do IES San Clemente de Santiago, Rosalía Soto Rey, que está na sala e recibirá o diploma. Do IES de Cacheiras de Teu, Celia Arias Abalde, Ana Vicente Galán. Do IES Terra de Soneira de Vimianzo, Elena Ameijeiras Tajes. Do IES Maximino Romero de Lema de Zas, Teresa Cousillas Lema, Noa Lema Rial, Pablo Pardiña Arbusto, María Paz Varela, Isabel Santos Facal. Do IES de Becerreá, Marcela Miñambres Pardo. Do IES Monte Castelo de Burela, Nuria Bermúdez de la Puente Campos, David López Casas, tamén do IES Monte Castelo, Iago Montero Gradaille, Iria Pardoneira, Ana Rapa Casariego, Covadonga Llanes Fernández. Do IES Perdouro de Burela, Daniel Piqueras Valle. Do IES da Terra Xa, José Trapero, de Castro de Ribeiras de Lea, a Ilicia González y Gómez, Alba López Rivas e Aroa López Rivas, que está na sala e recibirá o diploma. Tamén Lorena Otero Muiña. Do IES Marqués de Sargadelos de Cervo, Amanda López López e Antonio Villares López. Do IES Lama das Quendas de Chantada, Alba Nieto Gil e Juan Vázquez Fernández. Do IES Baldo Asma de Chantada, Érica Rodríguez Vázquez. Do IES
plurilingüe Fontén Albey, de Fonsagrada, Carla Osorio López. Do IES de Foz, Icia Fernández Méndez, Laura García Rodríguez, Marta Martínez Mogo e Lucía Rodríguez Lanza. Do IES Poeta Díaz Castro, de Guitiriz, Carla Teijo Díaz. Do CPR Fingoi de Lugo, Santiago Fernández Taboada, Carlota García Varela, Lucía Rigueiro González, Beatriz Rodríguez Franco, Manuel Sánchez Gavín. Do CPR Galén de Lugo, Lucía Amarelo Ginzo, Iria Brea Castro Gil, Sara Cabarcos López, Catuxa Carreira Sampaio, Pastor Corredoira López. Tamén do CPR Galén, Sofía Díaz Mosquera, Alberto Fernández Chorén, Paula Fernández Méndez, María Teresa Franco Fente, Miguel Moreno Vieites, Marcos Seco Anderson, Alberto Vázquez Vázquez. Do CPR Plurilingüe San José de Lugo, Cecilia Ling Barrios Sánchez, Isabel Carballada Acitores, Manuel Castro Yul, Sofía Darriba Varela, María Fernández Fernández, Martín Hermida Carballeira, María López Castro e Lucía Martínez Castro. Tamén do CPR Plurilingüe San José, Beatriz Mayo López, Lucía Pego Vázquez, Lucía Penelas García, Lucía Rodríguez Iglesias e Iria Sánchez Iglesias. Luís Leiras Pulpeiro de Lugo, Xavier Xoán Garricova Muñoa, Jimena García González Redondo, Alicia Illán Sastre, María Lamas Fernández, Area Loureiro Villasante. Do IES Lucas Augusti de Lugo, Sofía Alonso Álvarez, Lucía Álvarez Brito, Carlos Álvarez Varela, Laura Basteiro Corral, Sandra Carreira Díaz, e tamén do Lucas Augusti, David Díaz López, Adrián Lareu Bóveda, Noa Palmeiro López, Uxía Pérez López, Diego Piñeiro Laje, Iago Somoza García Losa, Marta Vázquez Astariz, Paula Vázquez Tella. IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, Nuria Blanco López, Aurora Alda Cabado Goás, Raquel Caloto López, Marta Díaz Argüeso, Claudia Fernández Campo, Cristina Candela Fernández Fernández, Pablo Fernández Pérez. Tamén dos IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, Andrea Freiras Salido, Aldara Hermida Silva, Zaira Iglesias Castro, Silvia López López, Mercedes López Quiroga Jover, Celia Mariño Somoza, Javier Mateus Seirullo, Alba Paz Novo, Martín Piñeiro Quintana, Andrea Puente Vázquez, Mario Rodríguez Álvarez, Pablo Rodríguez González Aera, Claudia Taboada San Cosme, Pablo Tejeda Maceda, do IES Sanxillau de Lugo, Iria Correal Pérez, e tamén do Sanxillau, Sabela Díaz Carracedo, Alfonso Huerta Fernández, Manuel Anxo Núñez Ferreiro. Do IES Xoán Montes de Lugo, Lucía Carreira Carregal, Santiago García Rivas, María Sillo Lebón Real, Paula Pardo Lombardía. Do IES Pedregal de Irimia, Meira, Nerea Teijeiro Coido. Do IES Plurilingüe San Rosendo de Mondoñedo, Mencía Martínez Sierra Franganillo, Marta Muiña Bermúdez, Lucía Muiña Ramil, Victoria Andrea Veiga Maseda. Do IES Apinguela de Monforte, Paula Díaz Álvarez, Marta Lorenzo López, Andrés Martínez Mariño. Tamén do IES Apinguela, Lara Moure Álvarez, Diego Pérez Ribada, Cecilia Quiroga Rivas, Clara Varela Méndez, Lucía Varela Méndez, que está na sala, recibirá o diploma.
Seguimos con Iesa Pinguela. No. Lucía Varela Méndez. No. Seguimos Ies Francisco da Viña Rei de Monforte, Rubén González Ouzonis, Candela Rodríguez Barrientos, Raquel Vilar López. Eduíes Río Cabe de Monforte, Melania López Dieguez e Sara Pérez López e Brais Rodríguez, que está na sala e recibirá o diploma. Do IES de Monterroso, Alba Salgado Moreno. Do IES de Quiroga, Lucía Álvarez Domínguez. Do IES Río Miño de Rábade, Lucía Gómez Varela, Carlota Prado Vázquez e tamén David Rosón Fernández. Do IES de Ribadeu, Dionisio Gamallo, Ainhoa Baldonedo Vila, Violeta Carrero Isla, Juan López Acebo, Javier Pérez Vargas. Do IES Gregorio Fernández de Sarria, Eros López Rodríguez, Miguel Montero Mejuto. Do IES Xograr Afonso Gómez de Sarria, Tomás Cumbraos Díaz, Naila María González Rodríguez, Javier Miguel Sánchez, Noel Baliña Expósito. Do IES Santiago Basanta Silva de Vilalba, Leticia López Fraga. Do IES María Sarmiento de Viveiro, Lucía Canoura 15, Lucía Prieto Ramudo, Lara Rodríguez Recamán e tamén do IES María Sarmiento, Xoel Trasancos Atadell. Do IES Vilar Ponte de Viveiro, Candela Fernández López, Andrés Arcadio León Bonucci, Carla Prieto Pita, José Rodríguez Casariego. Do IES de Allariz, Paola Rodríguez e María Rodríguez Vázquez. Do IES Lauro Olmo, do Barco de Valdeorras, María Álvarez Delgado, Luís Enrique Batista Rodríguez, Ángela Borrajo Ramos, Manuel León Núñez, Gema Rodríguez Martínez, Lorena Sánchez Merallo, Ander Tierro Prieto. Do IES Marta Guisela de O Barco, Marta Cao e tamén do Marta Guisela, Inés do Campo Gamarra, Belén García Arias, Esther Ramos Molano, Sandra Ramos Molano e María Santos López. Do IES Manuel Chamoso Lamas de Carballiño, María Cibeira Trigás e César de Bautista Fernández. Do IES número 1 de O Carballiño, Nicolau Botana Álvarez, Bárbara María Domínguez Álvarez, Laura Iglesias Rodríguez, Noelia Prol Rey, Alejandro Rodríguez González, Xiana Vázquez Pérez, Antía Vázquez Pousa. Do IES Celso Emilio Ferreiro de Celanova, Lucía Botana López, e tamén do IES de Celanova, do IES Celso Emilio Ferreiro de Celanova, Francisco Estevez Lengua e Santiago González Gómez, que está na sala e recibirá o diploma. De Celanova continuamos, Paula Mourille Rodríguez e Andrea Pereira Vázquez. Do CPR Plurilingüe Divina Pastora de Ourense, Miguel Arias Rodríguez, Pedro Fernández Fernández, Paloma González González, Martín Laje Fernández, Nerea Méndez Raposo, Paula Rey Estole González, Noa Varela Varela, Sara Blanco Vilachá, do Plurilingüe María Auxiliadora de Ourense, Sara Blanco Vilachá, Alberto Ferro Vázquez, Brais Fortes Martínez, Nayara Melia Cristóbal, e tamén do Plurilingüe María Auxiliadora, Rosalía Moure Pedrera,
Enrique Román García, Noelia Salgado Rodríguez e Lucía Vázquez Álvarez. Do CPR Plurilingüe Padre Feijóo Zorelle de Ourense, Uxía Noguera da Parte, Cristina Perea Corral, Valeria Zapata de Abreu. Do CPR Plurilingüe Santa María de Ourense, Ainhoa Álvarez Fernández, Alejandro Aragón Fernández, Javier Baladrón Segura, Marina Boo Rodríguez, Manuel Crespo Rosende, Elena G. Cubiella Salgado, Carlos de Dior de Santiago, Lara Fernández Montero, e tamén do Plurilingüe Santa María de Ourense, Noa Fernández Ramiro e María Fernández Sobrado, Ignacio Garballo Fernández, que está na sala e recibirá o diploma. Continuamos con Santa María de Ourense, Luís Garballo Fernández, Laura García Pérez, Clara Godás Vázquez, Paula Gómez Lois, Mario González González, Jacobo González Pérez, que está na sala e recibirá o diploma. Tamén Lucas Iglesias Durán, Victoria López Sánchez, Bruno Ribau Fernández, Carlota Rodríguez Novoa Ceballos. Do CPR Plurilingüe Santa Teresa de Jesús de Ourense, María Blanco Suárez, Marta Carballo Bolaño, tamén do Santa Teresa, Lucía Carcacía Guede, Uxía Fernández Ferreiro, María Fernández Rodríguez, que está na sala e recibirá o diploma. Continuamos con Santa Teresa de Jesús, Paula Gómez Estévez, Manuel Gómez Lozano, Lucía Guede López, André Novoa García, Ariadna Ocampo Freijedo, Paula Penín Santana, Ángela Torres Alejos, Diego Varela Carpintero, Andrea Vázquez López. Do IES 12 de outubro de Ourense, Andrea Abad Montero, Paula Baliño Rodríguez, Inés Reverter González. Do IES Arlagoas de Ourense, Celia Álvarez Álvarez, Lucía Álvarez Hereda, Miguel Castro Fernández, que está na sala e recibirá o diploma. Continuamos co IES das Lagoas, Miguel Cuiñas Escudero, Ariz Domínguez Vázquez, Aldara Gil Fernández, Clara Inés González Gómez, Clara Padrón Rodríguez, Laura Perea Penedo, Pablo Pombar Vázquez, Xiana Sánchez García, Nerea Sánchez Martín, Noa da Silva Pereira, Juan Nicolás Soriano Estévez, Carlos Suárez Varela. Do IES Eduardo Blancamor, de Ourense, Nuria Camba González, Mateo Díaz Gómez, Lorena Fernández Iglesias, Nuria Camba González, Mateo Díaz Gómez, Lorena Fernández Iglesias, do Blancamor, Alba Pérez Navarro, Miguel Rodríguez Losada, Alexandre Romero Rúa e Paula Tejada González. Do IES Julio Prieto Nespereira de Ourense, Lara Casado Fernández. Do IES O Couto de Ourense, Lucía Bobillo Rodríguez,
Luis Martínez García, que está na sala, recibirá o diploma. De Ocouto, Jaime Nieto González, Brais Pazos Pereira, do IES Ramón Otero Pedrallo de Ourense, Eva Espinosa Fernández, Antía Iglesias, Alba Pena González, tamén do Otero Pedrallo, Marta Reino Hermida, Claudia Sánchez González, Adrián Vázquez Velasco, Nerea Vilas Ares. Do IES Universidade Laboral de Ourense, María Soto Fernández, Mariña Vila Blanco. Do IES Xesús Ferro Couselo de Ourense, Rebeca Baliña Rodríguez, Sara González Vázquez. Do IES Xermán Ancochea Quevedo de Pobra de Tibres, Mario Crespo Pérez, Alexandra Sierra Rioz. Do IES O Ribeiro de Ribadavia, Abraham Rodríguez Santamaría. Do IES Cosme López Rodríguez de Arrúa, Paula Pérez Oliveira. Do IES Xesús Taboada Chivite de Berín, Samuel Añel Rodríguez, Daniel Fernández Chaves, Ismael Fernández Corderí. Tamén do Xesús Taboada Chivite, Francisco Fernández Rodríguez, Esther Garza Álvarez, Juan Guerra Álvarez, Ángel Rodricio López, Lucía Rodríguez Lozano. Do IES Carlos Casares de Viana do Bolo, Gael Ferreiro García. Do IES de Cidade de Antioquía de Xinzo de Limia, Clara Conde Fernández. Do IES Lagoa de Antela de Xinzo de Limia, Xurxo Alonso Alonso, Guillermo Arcos Salgado, Iago Dameá Portela, Paula Porto Urbano, Aldo Veloso Rodríguez, María Vila Camino. Do IES 1 de marzo de Baiona, Vera Bernárdez Chamorro e Sara Figueirido Carracedo. E tamén do IES 1 de marzo, Lucía Vilas Iglesias. Do IES Johan Carballeira de Bueu, Darío Camiña Núñez, Xavier Graña Lobeira, Miguel Leal Fernández, Alba Louzao Pérez. Do IES Plurilingüe Aquis Celenis de Caldas, Sabela Búa Portela, Irene de Besa Soengas, Laura Duarte Constenla, Alba Ruibal Lago, Marcos Ruibal Ortigueira e do IES Francisco Asorei de Cambados, Ibai Otero Gómez, que está na sala e recibirá o diploma. Tamén do IES Francisco Asorei, Luís Rei Abollo. Do IES Ramón Cabanillas de Cambados, Simón Rodríguez Chaves. Do CPR Plurilingüe Casa de la Virgen de Cangas, Manuel García Cordeiro. Do IES de Rodeira de Cangas, Clara Barreiro Docio, e tamén do IES de Rodeira de Cangas, Paula García García, Ainara Otero Martínez, Ana Piñeiro Piñeiro. Do IES María Soliño de Cangas, Sara Martínez Estevez. Do IES da Cañiza, Ignacio Domínguez Sendín e Liliana Morrisei Wood. Do IES Manuel García Barros de Estrada, David Barbeito Rebolo, Sara Brea González, Marta Troitiño Cora, Marta Troitiño Dono, María Vidal Hermorís. Do IES Plurilingüe Antón Losada Diegue de Estrada, Carla Villaverde Núñez. Do IES Auga de Laxe de Gondomar, Andrea Blanco Martínez, Elena Covelo Castro, Lucía Domínguez Geduí. E tamén do IES Auga da Laxe, Noa Hermida Costas, Carmen Piñeira Araújo, Andrea Veiga Mayo, Olalla Yagüe Novoa. Do IES Monte da Vila de Ogrove, Silvia Cousido Vidal. Do IES A Sangriña de Aguarda, Francisco Alonso Dorado,
e Claudia Gómez Lomba, que está na sala e recibirá o diploma. Do IES Laxeiro de Lalín, Sara Granja San Martín, Adriana Pampín Dieguez, que está na sala tamén. Continuamos co IES Laxeiro, Lucía Rodríguez Frade, Nair Saavedra Ulloa, Lucas Senández López, Paula Vázquez Álvarez. Do IES Ramón María Aller Ulloa de Lalín, María Abeledo Migueles. Do IES Chando Monte de Marín, Alberto Otero Rosales. Do IES Illa de Tambo de Marín, Noa Barcala Rodríguez, Patricia Casas Suárez, Noa Barcala Rodríguez, Patricia Casas Suárez, María Domínguez Castro, Rafael Fernández Gutiérrez e María Rodríguez Juntal. Do IES Arbárser de Moaña, Noelia Alonso Paredes e Estela Sobral Pequeño. Do CPR Cemar de Mondariz, Mondariz Balneario, Elena Paz Illán. Do CPR Los Sauces de Mos, Marta Alonso Cuña, que tiña que estar presente, pero un problema de última hora non pode estar. Tamén do Los Sauces, Carmen Domínguez Arnillas, Rubén Fernández Otero, Rodríguez Franco Álvarez, Lucas Mouriño Freiría. E tamén Carla Rodríguez Martínez, que está na sala. Do IES de Mos, Irene Anta Pérez. Tamén do IES de Mos, Iria Diz Garrido. Do IES Pazo da Mercé, das Neves, Alba Ubeira Rodríguez. Do IES Escolas Proval de Nigrán, Lena Trabazos Villar. Do IES Valmillor de Nigrán, Uxía Gago González. E tamén María Valtierra Veiga. Do CPR Seca Atlántico de Pollo, José Antonio Aguado Santiago. Do IES de Pollo, Andrea Ferrer Muñiz. Do IES Pedra da Auga. De Ponteareas, Alicia Fernández Fernández, Belén Fernández Rodríguez, Alejandro Rama Mosquera. Do IES Valdo Tea de Ponteareas, Arlet Domínguez Graña. Do CPR Los Sauces de Pontevedra, Lucía Pardilla Fraguas, Carlos Polo López, Inés Uriarte Blanco. Lo CPR Plurilingüe, Sagrado Corazón de Jesús de Pontevedra, Barta Bartomé Díaz, e tamén do CPR Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús de Pontevedra, Antonio Ferreiro Justo, Celia María Hernández Hernández, Noela Louro Fontán, Sabela Otero Faiz, Leticia Pérez Salazar, Nuria Picón García, Antía Riobo Cruz, Laura Tímmer Hernando. Do IES a Xunqueira 1 de Pontevedra, Geraldine Andrea Chaparro Salinas e Sara María Ramos Alvariñas. Do IES a Xunqueira 2 de Pontevedra, Sara Fernández Quinteiro. Do IES Frei Martín Sarmiento de Pontevedra, Alba Arias Gómez, Santiago Bollero Barcé e Celtia Castelo Gajino, que está na sala.
E, por último, do Frei Martín Sarmiento, Carla Tilbe Corbacho. Do IES Gonzalo Torrente Ballester, de Pontevedra, Mario Elías Blanco Boullosa e Ana Varela Baltasar. Do IES Sánchez Cantón, de Pontevedra, Jonás Abad Castro, que tiña que estar na sala, pero un problema de última hora non pode acompañarnos. Tamén do Sánchez Cantón, Iago Covelo Castilla, Lucía Cuíña Moreira, que está na sala. Continúa o Sánchez Cantón, Sara Fontoira Arca, Paola García Bea, Paula López Galloso, Ariana Lorenzo Poncela, Lucía Lugaresi Palomares, Sofía Muiños Pérez, Belén Paz González, Hugo Pereira Brea e Andrea Serrano Varela. Do IES Valle Inclán de Pontevedra, Carmen Castro Teijeiro. E tamén do IES Valle Inclán, Paula Domínguez Barreiro, que está na sala. Continuamos co IES Valle Inclán, Iñaki Dueñas Otero, Natalia Farto Pastoriza, Silvia Martín Blanco, Cris Limín Martínez García, Manuel Muñiz Pintos, Álvaro Quinteiro Bernal, Lara Reguera Acuña, Sara Varela Martínez, que está na sala. Finalmente, do Valle Inclán, Nuria Villar Muiños. Do IES Pino Manso de Oporriño, Ainhoa Cabaleiro Boente, Alba Guilsanz Lorenzo, Lía Lago Wilson, Carla Rodríguez Domínguez, Li Xio Fernández. Do IES de Chapela, Redondela, Laura Carracedo Videira. Do IES Mendiño de Redondela, Emilio Argibay Alló, Lucía Cabaleiro Mouriño, Noa Cabaleiro Pazos, Alexandre Lago Pereira. Do IES Pedro Floriani de Redondela, Arrieta de Miguel Real e Diego Muiños Míguez. Do IES de Vilalonga de Sanxenxo, Sara González Vaz de Dios, e do CPR Plurilingüe María Inmaculada de Silleda, Noa Calviño Pereiro, Rubén Limia Vázquez, Zaira Rozado Romero, Antía Tejo González, Laura Varela Álvarez. Do CPR Santiago Apóstol de Soutomayor, Manuel Bouzón Campos, Érica Davila Martínez e tamén do Santiago Apóstol de Soutomayor, Uxía López Míguez, e do IES de Soutomayor, Anxo Barcia Ferreiro, que está na sala. Tamén do IES de Soutomayor, Paula Canosa Álvarez, Laura Fresneda Muiña e Fernando López Gómez. Do IES Antón Alonso Ríos, de Tomiño, Olalla Vizoso González, que está na sala. Do IES Indalecio Pérez Tizón de Tui,
Sabrina Sotelo Penedo. Do IER Sampaio de Tui, Eva Alonso Sánchez e Ana Castro Alonso. Do CPR Plurilingüe Amor de Dios de Vigo, Jorge Ezpeleta Vázquez Redonet. Do CPR Plurilingüe Apóstol Santiago de Vigo, Inés Agüín Ares, que está na sala. Continuamos co Plurilingüe Apóstol Santiago de Vigo, María Luisa Van de Alves, Carlos Díaz Blanco, Araceli Diz Folgar, Natalia Estévez Pérez e tamén Carolina Fernández Fernández, Ana González Carracedo, Lucía González Herrero, Marta de la Lama Figueira, Andrés Lorenzo Álvarez, Pedro Pablo Paredes Medina, Uriel Pereira González, Eva Puente Salgueiro, que está na sala, tamén do IES Plurilingüe, Apóstol Santiago, Inés Ramos Sánchez, Sandra Romero Sanjurjo, Daniel Rubio Prego, Jorge Segura Fidalgo, María Sobrina Pedras, Sergio Vidal Gómez, Andrea Yáñez Rey. Do CPR Plurilingüe Compañía de María de Vigo, Frida Carrera Castro e Marta Fernández Arias e Elena Villar Santa María. Do CPR Plurilingüe Las Acacias Montecastelo de Vigo, Iago Vaz Fernández, María Fernández Sangil, Francisco Javier de Lara Viúdez, Silvana Longa Gómez, Paloma Ortiz Pérez, Juan Alberto Pérez Doval, Ana Sabater Bernis, Estefanía Serrano Martínez Brocal. Do CPR Plurilingüe María Auxiliadora de Vigo, Laura Conde Lema, Iago Falgueras Casarejos, Lucía Guzmán López, Javier Tornero Rodríguez. Do CPR Plurilingüe María Inmaculada de Vigo, Aroa Gregores Rodríguez, Sergio Tomás Lastra Pérez, Fernando Montes Fontán, Noemí Vázquez Novoa. Do CPR Plurilingüe Mariano de Vigo, Lucas López Román, Claudia Pereira Lorenzo, Lucía Rivas Álvarez, Sabela Rodríguez González, Pedro Rodríguez Viñas. Do CPR Plurilingüe Miralba de Vigo, Maruxa Adonegui Castro, Andrea Veiga Paz. Do CPR Plurilingüe Rosalía de Castro de Vigo, María López Ocampo, Natalia Martínez Rois. Do CPR San José de Cluny de Vigo, Pablo Ejerique García de la Concha, Almudena Estevez Garrido. Bueno. Sí, é que era porque isto tamén tarda un pouco en pasar. Continuamos, mil disculpas os estudantes do Plurilingüe María Inmaculada de Vigo, Plurilingüe Mariano, Plurilingüe Miralba, Plurilingüe Rosalía de Castro, e continuamos co San José de Cluny de Vigo con... Vamos a ver con quen. Isto foi o que pasamos xa, non? Non? Sí. Continuamos co San José de Cluny de Vigo con Silvia Nogueiras Albán, eu xa dicía antes que non era a única, Silvia Nogueiras Albán, María Pexegueiro Sande, Paula Quintela Lozano. Do IES Saguía de Vigo, Tania Paz Pousa e Aroa Rodríguez Armenta. Do IES Alexandre Bóveda de Vigo, Lara Castro Taboada, Icía Iglesias Negreira, María López Gavián, Iria Pérez Alejos, Carla Pérez Cavirta, Yaiza Pousa Pijuán. Do IES Álvaro Cunqueiro de Vigo, Ismael López Gallo,
Lía Ricard Barreiro, Diego Sieiro Morgade. Do IES Carlos Casares de Vigo, Sergio Fernández Sánchez, e tamén do IES Carlos Casares de Vigo, Alfonso García Cruz e Anxo Rodríguez Quintana. Do IES Castelao de Vigo, David Castañeda Vallejo, Antía Pérez Fernández, Alicia Xu Hong, Ana Xinyao Xu Hong. Do IES Coruxo de Vigo, Marta Fernández Álvarez. Do IES do Castro de Vigo, Niobe Alonso Iglesias, Marina Garrido García, Inés González Pazos, Patricia Grandaille Gil, Elena Iglesias González, María Lima Pazo, Ana Méndez Gesteiro, Clara Román Martí, e tamén do IES do Castro de Vigo, Rodrigo Silveira Franco. Do IES Politécnico de Vigo, Aldara Alonso González, Ana Huenay Lobo Lago, Marta Muiños Gargamala. Do IES República Oriental do Uruguai de Vigo, Xavier Ferreiro Santamaría, Sara Ferrín Pérez, Sabela González Alcántara, Ana Presa Pérez. Do IES Ricardo Mella de Vigo, Lucía Silva Herbella e Mara Ubeira Viéitez. Do IES Rosais 2 de Vigo, Rodrigo Dagmar Vinquele Aneiros, Carlos Costas Rodríguez, Marta González López, Carlos González Portela Lado. Do IES Santo Tomé de Freixeiro de Vigo, Paula Bolás Pérez. Do IES Santo Tomé de Freixeiro de Vigo tamén, Nicolás Chenlo Andrade, Carla Fernández Lago, María Fernández López, Antía García Barbosa, Carlos García Vázquez, que está na sala. Tamén do Santo Tomé de Freixeiro de Vigo, Laura Gómez López, Alejandra Iglesias Molares, Sofía Iglesias Molares, Fabiola Nogueira Costas, Noelia Paz Domínguez, María Pérez Arias, Carla Puime Santos, Uxía Recondo Blanco, José de los Ríos del Cubillo, Miguel Rocha Grandal e tamén do IES Santo Tomé de Freixeiro, Ramón Rodríguez López de la Vega. Do IES Santa Irene de Vigo, Marta Alonso Corral, Javier Ares Vila, Ana Garrandés Moreda, Greta Lobato Blanco, Pedro Vázquez Iglesias. Do IES Armando Cotarelo Valledor de Villagarcía, Tania Cores Pérez, Lorena da Silva García, Martín Portas Bugallo, Carian del Valle Vila Mendoza. Do IES Casto Alobre de Villagarcía, Raúl Barcala Cuevas, Ada Barreiro Álvarez, Marcos Buceta Cambeiro, Elisa Casal Gómez, Diego Isaac Fernández Conde, e tamén do IES Castalobre, Eduardo Jope Castro, Carlos Martínez Lázare, Natalia Meaños Asensi, Sofía Paz Santos, Cristina Pérez Filgueira, se notaba un murmullo, Cristina Pérez Filgueira, Carla Piñeiro Esperón, Marta Pose Carrera, Vencerlau Vidal Romero. Do IES Fermín Bouzabrei de Vilagarcía, Clara Bugallo Carballo e Lucía Chazo Bello, que está na sala. Continuando co Fermín Bouzabrei, Patricia de la Mano Freige, Iria Ferreiro Álvarez. Do IES Miguel Ángel González Esteve de Vilagarcía, Sócrates Agudo Torrado, Adrián Eitor Morrazo,
Inés Montaña Pérez. Do IES a Basela, de Vilanova, temos Luís Iglesias Fandiño e Daniel Venteso Suárez de Inacima. Como algúns estudantes mandaron a autorización un pouco máis tarde, pero insistían tanto todos en que querían sair na foto, pois incluínos ao final. Entonces, temos do IES Praia de Barraña, de Boiro, a Alicia Guíjar Bravo, do CPR Manuel Peleteiro, de Santiago, a Paula Trillo Rodríguez, do IES Lucos Augusti de Lugo, a Laura Blanco Valcárcel, do IES Plurilingüe a Paralaya de Moaña, Daniel Redondo Contreras, do CPR San José de Cluny de Vigo, Andrea Costa Moyano, do IES Sofía Casanova de Ferrol, Sara Penabada Garrote. Creo que todos eles merecían estar tamén presentes connosco. Moitas gracias a todos. Moitas grazas, Celso, tamén polo traballo. Está claro que me parece que vai haber que endurecer un pouquinho as probas, porque en canto pasamos de 1000, cóstanos máis. Sí. Parabéns a todos e a todas as que recibistes este diploma, tanto aquí nesta sala como os que o tedes recibido nas vosas casas, dun xeito así interposto, por intermediario, pero nunca estivemos tan ben representados como nas persoas dos vosos pais e nais para facervos chegar ese recoñecemento. Parabéns a todos. Ben, pois, entregados os diplomas, hai o turno de intervencións das persoas que estamos aquí na mesa. Vai tomar a palabra, en primeiro lugar, Olga López Rocamonde, concelleira de Benestar, Inclusión e Persoas Maiores do Concello de Lugo. Moitas grazas, boa tarde a todos e a todas, alumnos, familias, profesores, autoridades varias, excelentísimo, magnífico rector, boas tardes a todos. É para min unha satisfacción representar hoxe a cidade das murallas, a Lugo, e compartir convosco este acto máis que de sobra merecido. Alumnos, nais, pais, familiares e contorna académica que vos acompañou neste camiño, transmitirvos a todos o meu máis sincero respeto e admiración neste recoñecemento á excelencia académica que ten para min unha especial trascendencia tanto a nivel persoal como profesional. Obxectivamente, hoxe todos vos recoñécesevos públicamente os mellores expedientes da ABAU 21, pero subxectivamente estou segura e non teño dúbida algunha de que tamén recoñecemos a quen demostrou unha actitude firme e constante de compromiso co seu proceso formativo nunha etapa especialmente complicada pola situación sociosanitaria sobrevida. A pandemia da COVID-19 xerou unha serie de cambios, a maioría pouco favorables, pero toda a situación de dificultade ven acompañada dunha oportunidade que non debemos nin podemos desaproveitar. Nestes últimos meses, máis dun ano xa, todos estivemos expostos por igual a unha vulnerabilidade sanitaria sin precedentes. A vulnerabilidade social creceu paralela á sanitaria, pero non afectou a todos por igual. Estamos nunha sociedade que recoñece a liberdade e a igualdade de todos e de todas e, paradóxicamente, crea trabas sociais, laborais e mesmo formativas que vulneran a igualdade xerando fragilidade. Fráxiles en situación de desigualdade, no ámbito social, de xénero, laboral, pero tamén no escolar. Fragilidade que debemos erradicar e dun modo especial no ámbito académico. Aqueles con responsabilidades públicas entendo que debemos esmerar as nosas accións para que ningún alumno quede fora do ámbito da formación e, polo tanto, da excelencia pola súa condición económica e ou social. A fortaleza dunha sociedade radica nos recursos sociais do que dispón e a propia comunidade
fai frente deste xeito ás eventualidades. A xusticia social, a escola pública, a sanidade pública, os servicios sociais fortes son a base, como esta situación tan dura nos fixo comprobar. O ensino público consegue, sen lugar a dúdas, equilibrar o acceso á educación, o aprendizaxe de toda a sociedade, calquera persoa, independentemente da súa condición socioeconómica, para poder acceder á educación, que é un dereito, non un privilexio. Para capacitarse e completar todos os estudos que así se desexen e fortalecer o seu futuro e, por ende, o das súas familias. O ensino público é da comunidade, do pobo, un lugar idóneo para construir unha cidadanía empoderada, responsable, crítica e formada, garantía da base moral que non é outra que a da convivencia, injusticia e igualdade, da que non me cabe dúda formades parte. O comportamento como persoas non é reflexo de coñecemento e asunción dun aparato estructural e funcional do Estado na súa dimensión xurídica e mesmo política, senón que se fundamenta e se construe nunha dimensión de actitudes vital, antropolóxica e social. A formación sin exclusións, unida polos valores humanos de cooperación e solidaridade, favorecen a formación de persoas, de cidadáns comprometidos para construir un mundo máis xusto e equitativo, do cal non me cabe dúbida algunha que ides a ser un piar fundamental. Non podo hoxe deixar de convidarvos a formarvos en Lugo, no Campus Terra, piar en distintos ámbitos formativos, pero tan relevante no sector primario, que amosou ser imprescindible nesta situación que vimos de vivir. Lugo é unha cidade amable, onde o desenvolvemento rural convive sin solución de continuidade cunha aposta firme pola convivencia e a sostenibilidade. Nela atoparedes o necesario para consolidar a vosa formación académica e unha contorna favorable para o voso desenvolvemento persoal e social. Orgullosos de recibirvos e convidarvos a exercer un liderazgo que contribúa ao desenvolvemento da universidade na que estamos e mesmo da sociedade que vos mesmos formaredes. En cada aula, en cada laboratorio, en cada centro de prácticas e ámbito social no que vos esteñades, notarase a vosa presenza. Termino co meu máis profundo respeto e admiración por todos vós, por loitar contra todo, contra esta situación, por conseguir os vosos obxectivos nesta época tan difícil, por vencer obstáculos que non me cabe a menor duda tivestes que superar, tanto vós como as vosas familias. O éxito das persoas que non vos queipa dúda é para aquelas que nunca poñen excusas e sempre están dispostos a traballar para sair adiante. Sodes un exemplo, parabéns. Moitas grazas. Ten agora a palabra o Conselleiro de Cultura e Educación da Universidade, Román Rodríguez González. Conselleiro. Bueno, moi boas tardes. Eu, antes de nada, quero mostrar o meu agradecemento pola invitación a un acto de tan alta simboloxía como este, onde, obviamente, hai que facer un recoñecemento dobre. Por unha parte, a estes alumnos tremendamente brillantes, sacrificados, e que con moito esforzo nun curso tremendamente difícil foron quenes de esforzarse e de cumprir co seu deber, e por outro tamén as familias, porque obviamente o éxito dun neno, dunha nena, dun mozo, dunha moza a estas idades é un éxito compartido e son anhelos e expectativas compartidas entre os chavales que se presentan a unha proba tan dura, que fan segundo de bachillerato, un curso ben duro, e que pasan moito tempo pensando nunha proba que felizmente superastes con moito éxito,
E é un anedo compartido entre os alumnos, sin dúbida, e as súas familias. Quero felicitar, neste sentido, pois, a Universidade de Santiago por organizar este acto, que está moi ben representado con todo o seu equipo rectoral, con decanos, acompañando neste caso pois, ao alcalde da cidade de acollida, e dicir que nun momento como este, pois creo que é de auténtica xustiza pois recoñecer pois o traballo, a motivación, o esforzo, as ganas que tuvestes cada un de vós. Obviamente, cando comenzastes o curso, estabades pensando en ter unha boa nota para intentar facer a carreira que vos gusta ou que vos gustaría coller. Creo que iso é moi importante que as persoas, as pequenas persoas que sodes hoxe, pero que seredes, pois os homes e as mulleres, os galegos e as galegas, de mañá, pois no primeiro momento sexades capaces de saber que a vida dá oportunidades, moitísimas oportunidades, pero que nadie regala nada, e que é necesario pois, poñer moito da parte de un para poder sacar adiante pois, as expectativas e os anhelos de cada un de nós. Obviamente non o podedes facer solos, non o fixestes solos, o fixestes, estou seguro, cun apoio incondicional das vosas familias, que compartiron convosco esperanzas, medos, supoño que algún cabreo, algún momento difícil, pero ao final pois, tamén moitas alegrías, non? E sobre todo fixestes cos vosos profesores, aquí moi ben representados polo director do Rosalía de Castro, un dos buques insignias do ensino público de Galicia, é unha das grandes referencias educativas deste país. Os profesores, dende o primeiro momento, son socios necesarios para poder sacar adiante pois, o traballo e o desenvolvemento educativo que tuvestes tan intenso pois, neste curso. E agora vos toca facer algo moi difícil, tremendamente difícil. Tedes que tomar unha decisión. Moitos de vós a teredes precisada, sin dúbida. E fixestes esforzos para poder chegar a ter que tomar esa decisión. É unha decisión vital que, en certa medida, pois, vai a marcar pois, a vosa trayectoria académica, profesional e humana ao longo dos vindeiros anos. E eu, se me permite unha recomendación, como antigo estudiante desta universidade, no ano 86, eu fixen daquela xa selectividade, tamén como profesor desta casa, onde me formei, traballei e agardo volver a traballar cando deixa a política, creo que a decisión que tedes que tomar é fundamentalmente baixo un parámetro, a vocación. Creo que o máis importante é que esta decisión tan importante a tomedes en base á vocación, ás vosas capacidades, ás vosas destrezas, e realmente para facer o que vos gusta. Algúns poden pensar que sacar unha moi boa nota pois vai encamiñar a facer 1, 2, 3, 5, 6, 7 carreiras que están nos postos principais dos rankings medidos pola nota de corte. E se sorprende cando dos alumnos vai brillante e di, no, eu quero facer esta outra cousa. Que inicialmente se pode pensar que é unha asignatura que ten unha carreira que ten menos salida, menos prestixo, pero ao final, cada un de vós, o importante pois, é a vocación que teñades como personas para ser útiles á sociedade. E iso realmente vos vai a levar, vos ten que levar a elixir ben en función das vosas potencialidades e do que desexades ser na vida. Obviamente, estades, eu me acordo daquelas, pois nun momento en que tamén non sabes moi ben o que che espera, o que che gusta, o que queres facer, pero é importantísimo que tomedes, na miña opinión persoal, eu teño un fillo que po ano fai segundo de bachaderato, e ten que tomar tamén unha decisión, eu intentarei axudar, pero obviamente é unha decisión que ten que partir de dentro do alumno, de dentro do mozo e da moza que se vai enfrentar pois, a ela. Non?
E tamén quixera aproveitar este acto, fai uns días que rematou o curso académico non universitario, para facer un recoñecemento público ao conxunto da comunidade educativa que tivo, sin dúbida, que afrontar o curso máis difícil dos últimos tempos, sin ningún tipo de dúbida. O dicía moi ben o director do Rosalía de Castro. Foi un ano absolutamente atípico, absolutamente excepcional, moi difícil, moi duro, onde tivemos que compatibilizar o que foi a presencialidade, é dicir, que o alumno estuvese na aula, que é onde ten que estar, co cumprimento dunhas normas higiénico-sanitarias que nos posibilitaban convivir cunha situación pandémica, cunha crisis pandémica absolutamente descoñecida. En setembro había unha frase que realmente, afortunadamente non se cumpreu. Era moi frecuente escoitar que non íbamos chegar ás Navidades. Se dicía, vades comenzado o curso e en outubro estades todos na casa. Ninguén daba un peso por nós. Cando digo por nós, digo polo sistema educativo. Afortunadamente, o tempo, o traballo, o sobreesforzo, o respeto e tamén a responsabilidade nos levou a todos a poder ir durante moitas semanas, moitos meses, adaptándonos a unha situación descoñecida. E hai un traballo colectivo, creo que foi cunha especie de aquelarre, onde todos nos conxugamos para demostrar que podíamos facer as cousas e faceras ben nun momento moi difícil. Os inspectores, os equipos directivos, os claustros, os profesores, o personal non docente, e aquí hai dende cociñeiras, a limpiadoras, a conductores, a veredes, e os nenos e as nenas, que realmente, se se caracterizaron por algo, foi por unha disciplina quasi soviética. Ir a un centro de ensino, estaban os nenos en fila india, parecía un colexio de Corea do Norte, pero realmente houve unha capacidade de adaptación e de dar resposta a unha situación tan complexa que é realmente para estar orgullosos. E creo que, en este sentido, a única palabra que se pode dar é grazas. Grazas a todos os membros do sistema educativo que participamos en esta dura travesía, que agardemos o ano que ven sexa diferente e que o ano que ven sexa moito menos dura. Obviamente non rematou. Eu tamén digo unha cousa, ollo, sobre todo aquí que hai mozos e mozas en idades que todos as tivemos e todos fomos xóvenes e rebeldes, non? En certa medida. E a todos nos gusta compartir momentos de alegría, de emoción, de cariño, de diversión cos nosos amigos e amigas, non? Estamos vendo que en unha serie de centros educativos está habendo repuntes moi significativos de casos, vencellados as festas de fin de curso, de fin de graduación, e que eu vos pido a todos os que estades aquí, aos mozos e as mozas que me estades escoitando, que teñamos prudencia, que teñamos respeto, e que sigamos pensando que, aínda que estamos nun momento de transición, cada un momento que o gallá sexa o máis normal posible dentro do menor tempo posible, aínda temos que convivir algún tempo ca situación que temos. E, bueno, sin dúbida, este acto tamén, como dicía, é moi simbólico porque é un acto de futuro. De futuro, porque aquí estades mozos e mozas que, obviamente, vades a formar parte do futuro de Galicia, do futuro do país. E é un futuro que tamén nos gustaría a todos, curiosamente, e a corto prazo, sexa o máis parecido posible ao pasado. Pero, ao final, vades a ser, ou sodes xa, unha parte sustancial do futuro de Galicia. E merecedes o aplauso e o recoñecemento, porque temos que premiar e recoñecer públicamente aqueles mozos e mozas que a veces se di, en moitas ocasións, que estamos cunha xeración perdida, que os mozos e as mozas, a xente nova pasa de todo, que moitas cosas se din así, verdad? Pero realmente non. Mentras haya alumnos e alumnas como a vos, con espírito de superación,
que se esforzan e que teñen unha perspectiva e unha expectativa, pois creo que hai futuro. E ao final temos unha cadea de valor, unha cadea onde todos temos unha parte significativa, as familias, os profesores, os alumnos, todos tedes a vosa parte. E realmente pois hai que estar pois unidos para que a cadena aguante e a cadena teña futuro. En definitiva, moitas gracias a todos por o voso traballo, por o voso esforzo e simplemente desexarvos pois, o mellor futuro posible. O mellor futuro posible a todos vós, que acertedes na vosa decisión e ao final o voso futuro, canto mellor vos vai a vós, mellor lle vai a Galicia. Co cual, realmente, isto é un salto e un paso moi importante para vós, pero tamén é un paso moi importante para toda Galicia. Moitas gracias. Moitas grazas, conselleiro. Ten a palabra o alcalde de Compostela, Xosé Sánchez. Moitas grazas, señor reitor, señor conselleiro, señora e señores vicerreitores, decano da Facultade de Medicina, concelleira de Lugo, amigas e amigos. Para min é unha gran ilusión estar en este acto. De feito, teño participado xa en unhas cuantas edicións, cando podía ser masivo e cando polas circunstancias ten que ser de outra maneira. Quero que as miñas primeiras palabras sean para agradecer á Universidade de Santiago o convite e a oportunidade de estar en este acto e as segundas, lóxicamente, para felicitarvos a todas e a todos vós. É un resultado extraordinario que, ademais, pon un broche de ouro a un ano atípico. Xa o dixeron todos os que me precederon no uso da palabra, logo farei algunha reflexión sobre isto, pero foi un ano completamente diferente de todos os demais e é importante ver que conclúe o curso e que o conclúe en xeral cun resultado espléndido. O salientou o conselleiro e a verdad é que me pareceu que o comportamento en todos os ámbitos educativos, desde educación infantil hasta a propia universidade, foi absolutamente extraordinario e exemplar. Quero agradecer tamén a todo o profesorado e a todo o equipo dos colexios, dos institutos, o traballo extraordinario que desenvolveron ao longo deste ano. E para rematar, quería facer algunha pequena reflexión. Todas e todos vós entrades en unha etapa nova da vosa vida. Entrades en ela con unha gran ilusión. É unha etapa na que aspirades e debedes ter moita máis libertad da que tiñades anteriormente. A libertad implica tamén algo importante, que é a responsabilidade e o risco. Durante moito tempo, probablemente gran parte das vosas decisións foron condicionadas polos vosos pais. Vos podechedes decidir algunhas cousas, pero os pais estaban aí e eles influían e determinaban e marcaban os límites desas decisións. No ámbito universitario vai a ser unha etapa extraordinaria, nova, na que vos ides a completar a vosa forxa como personas, como homes e como mulleres. É unha etapa que ao longo de toda a vida a veredes como unha etapa maravillosa, extraordinaria. E é moi importante que a vexades como unha oportunidade aproveitada. Porque tamén pode haber casos nos que sea unha oportunidade perdida. Se así, o sentiredes durante moito tempo. Por lo tanto, debedes aproveitar esa oportunidade. Falaba Xavier, e tamén o recolleu o conselleiro, e me pareceu moi importante algo. A constancia no empeño, o esforzo, son características esenciales para superar todos os obstáculos. A vida é un camiño, como o camiño de Santiago. É unha ruta longa, na que te atopas con obstáculos, na que tes tropezós, na que é importante levantarse e seguir andando. Pero para chegar ben ao final, cecais, hai dúas características que axudan moito. Unha, saber a onde se vai. É moi difícil conseguir os obxectivos que te marques na vida se tes moitas dificultades para marcarte esos obxectivos. Por lo tanto, é importante, sin presa, irse marcando obxectivos na vida. E a segunda clave é a ilusión. É moi difícil ter constancia no empeño. É moi difícil motivar o esforzo se non tes ilusión no que vas a facer.
Falaba o conselleiro da vocación. Certamente, a vocación en determinadas profesións, en determinadas carreiras, todos sabemos que a vocación é un elemento absolutamente fundamental. Pero pode haber outras profesións que, ao mellor, non é tan claro o concepto de vocación, pero sí o concepto de ilusión. Ten que ser algo que che guste, algo que che encha, algo que te permita desenvolverte como persona, que te permita sentirte satisfeito, que che permita ver o teu traballo non como un sacrificio, sino como unha oportunidade que tes cada día da tua vida. Bueno, se abre un tempo no que teredes moitas experiencias, viviredes moitas experiencias, teredes máis libertad, asumides máis riscos, non van a estar os vosos pais ao voso lado para evitar ou para corrixir ás veces tardarán en enterarse, porque é normal en todas estas etapas da vida. A todos nos pasou que fixemos o posible porque os nosos pais foran os últimos en enterarse, e moitas veces o conseguimos, pero é importante saber que o que vayamos a ser no futuro vai a depender da persona que construamos ao longo destes anos. Por a miña parte, máis nada, deseovos o mellor, deseovos que acertedes nas decisións, e se non acertades, tampouco vos obsesionedes, porque as decisións se poden corrixir. Unha das diferencias grandes que hai entre europeos e americanos é que os americanos sempre din que o fracaso é a antesala do éxito. En Europa penalizamos moito o fracaso, pero ás veces é necesario fracasar ou equivocarse unha vez para acertar a vez seguinte. Me gusta comentar que aprendín infinitamente máis dos meus errores e dos meus fracasos que dos meus acertos, porque cando un ten éxito pensa que todo fixo ben, cando algo sale mal, e cando ten que dar de voltas e pensar en que me equivoquei, que fixen mal, por que fallou isto. Por lo tanto, pode ser unha oportunidade extraordinaria. Moito ánimo, moitas felicitacións a vos e ás vosas familias, os que veñades a Santiago, benvidos, e os que vallades a outro sitio tamén. Moito éxito, moita sorte. Moitas grazas, alcalde, conselleiro, concelleira, decano, vicerreitora e a todos os que nos acompañades neste acto. Pois, como dicía, comece un placer poder recibiros a todos aquí. Habitualmente este acto facíamolo pois cando podía haber moita xente pois no Pazo de Congresos, porque xa non cabíamos en ningún outro sitio. En algún outro momento fixemos no Salón Nobre de Fonseca, que neste momento, porque estamos aí con algunhas obras, pois non nos parecía o sitio máis acaído, e ademais pensábamos que era unha ocasión maravillosa para facer, digamos así, un primeiro acto en este salón remozado da Facultade de Medicina, que ademais estou seguro que é unha das facultades que está na cabeza de moitos de vós, dos que tivestes estas calificacións excelentes nas probas de acceso á universidade. Por todo eso, pois, estamos moi contentos de poder recibirvos aquí. Nun ano xa se dixo, isto de falar último, pois, vai ser difícil que non repita o que se dixo antes, pero un ano moi complicado. Todos tiñamos en todos os niveis, nós tamén, conselleiro, cando arrancou o curso, moitas dúbidas de que iba a pasar. Aquí están decanas e decanos das nosas facultades que lles obrigamos como quen di, do 28 de agosto ata o inicio do curso tivemos que cambiar todos os planes cando apareceu aquelo do 1,5 metro de distancia, co que non contábamos durante a planificación anterior, e fomos quen de arrancar con distancia, con medidas de distanciamento, con higiene de mans, facendo os esforzos para ter unha máxima presencialidade, porque, dicía o conselleiro, e a verdade, a presencia física na aula é un elemento, por un lado, formativo, e por outro, igualador das condicións e das circunstancias do estudantado. Se un ten que estar na súa casa cun equipo electrónico, depende do espacio que ten, da casa que ten, da conectividade que ten e do equipo que ten, e non están todos en igualdade de condicións. Ese era un primeiro problema. Afortunadamente, pois fomos quen de convertir os espazos universitarios en espazos seguros, funcionamos con, eu diría, absoluta seguridade,
de tal forma que había máis risco fora das facultades que nas facultades. Iso non hai ningunha dúbida. E así o demostraron os feitos, conseguimos rematar o curso, facer as probas, estamos aínda no medio delas, faltanos unha segunda convocatoria, pero me parece que todos podemos estar satisfeitos do que se fixo, como se dixo aquí, cun esforzo enorme por parte de todos. E vos, se me refiro aos que agora distinguimos con estes diplomas, vos tocaron 2 anos, porque encabalgastes o remate de primeiro de bacharelato co este segundo de bacharelato e con estas probas. A ver se podemos recibirvos nas facultades cun pouquiño máis de presencialidade e cunha pouquiña menos de distancia. Fixemos un esforzo enorme na programación para que, sobre todo os que chegaran de primeiro ano á universidade, puideran coñecerse, puideran vir á aula, aínda que non fose todos os días, aínda que non fose todos os que formaban parte dos grupos, porque ás veces non cabían nas aulas, pero parecíanos que era moi importante, que polo menos houvese coñecemento persoal, porque doíanos moito pensar que despois de pasar bacharelato, probas de acceso, vir con toda a ilusión á universidade, un se levante pola mañá, se sente na súa habitación, diante dun ordenador e diga, estou na universidade. Eso non nos parece que sexa a idea de universidade que traedes nas vosas cabezas. Imos facer todo o posible para que poidamos recibirvos con presencialidade, con seguridade, por suposto, eso está fora de toda dúbida, pero ojalá poidamos estar un pouquiño máis cerca, coñecernos máis personalmente. Hoxe distinguimos 1.369 persoas que acreditastes unha nota superior a 9 na calificación combinada de acceso das probas de acceso, na parte xeral, e o que son os resultados de bacharelato. 67% mulleres, 33% de homes. Hai que tomar medidas, porque empezamos a estar por debaixo do nivel de paridade. Hai que loitar por ese 40% polo menos. O sea que temos que poñernos as pilas e empezar a darlle duro porque está desequilibrando esa balanza polo outro lado. Afortunadamente, como decía Uxía, ides a poder acceder en igualdade de condicións á universidade homes e mulleres. Pero neste ano, eu penso que debemos recordar a unha galega que foi, digamos, a que conseguiu no ano 1910 que se publicase unha orde de 8 de marzo que foi a que permitiu que se puidese acceder en igualdade de condicións á universidade mulleres e homes no noso país. Antes podías acceder, pero solicitando un permiso especial ás autoridades gubernativas. Foi Emilia Pardo Bazán, sendo secretaria de Instrucción Pública, a artífice de que, dende 1910, homes e mulleres poidan acceder en igualdade de condicións aos estudos universitarios. Pero aí non se acabou todo. Ainda hai moito que remar e moito que loitar, porque non se trata só desa igualdade formal, senón que temos que loitar por unha igualdade real e efectiva de dereitos de homes e mulleres e de homes en todo o que ten que ver coa universidade e co que veña despois da universidade. En esa tarefa, pasaron 100 anos, pero ainda hai tarefa por facer, e todos tedes oído de brechas de xénero nos estudos STEM, a desigualdade de oportunidades profesionais que xenera despois. Alegrémonos pola parte que nos toca do que se conseguiu fai 100 anos, pero non nos conformemos porque ainda temos moito que facer. Agradecemento, eu penso que neste momento, a máis de felicitarvos a vos, eu aí discrepo un pouco do que dicía Raquel. O mérito fundamental é vos, indudablemente, como estudantes, pero se o contexto fora outro, se as circunstancias foran outros, é posible que os resultados foran outros. Se o contexto aquí son as familias, o contexto aquí é os centros de ensino, os profesores, as profesoras, e o contexto aquí é unha sociedade que é quen de poñer recursos a través dos seus impostos para que aquel que ten necesidades poida disfrutar das bolsas e das axudas necesarias para garantir igualdade de oportunidades.
Se iso non fora así, pois non o estaríamos facendo ben. Aquí se puxo en valor xa o valor do ensino público, iso é un elemento esencial para esa igualdade de oportunidades, pero as cousas non acaban no ensino, senón que, ademais do ensino público, hai que ter política de axudas para que non só compitamos, non só se poña todo o esforzo pola vosa parte, senón que se poña igualdade de condicións, porque agora que van a empezar os Xogos Olímpicos non veríamos nada ben que cando se vai correr unha carreira de 1500 metros, na saída, un saíra cun saco de 50 kilos de area ás costas e outro sin nada e dixeran, agora esfórzate. Sí, esforzar, vou me esforzar, pero o resultado non vai a ser xusto. Pois aquí o mesmo, se non lle poñemos a todos unha igualdade de oportunidades, o esforzo pois non dá lugar a un resultado xusto, senón que pode dar lugar a unha situación absolutamente desigual. Por iso, pois, é importante ese papel do ensino público e, pois, destes 1.369 alumnos que sodes, pois, ao redor do 65% vides tamén de centros de ensino público, polo tanto, pois, aí tamén ten un papel importante, igual que teñen os pais e as nais en este éxito acabado, non? E agora que? Tamén xa está casi todo dito, non? Agora toca escoller, toca decidir. Bueno, antes de nada, descansar, celebralo, por suposto, o éxito acabado e, bueno, escoller e decidir. Eu tamén comparto todo o que se dixo aquí. Ás veces nos enfocamos hacia unha única alternativa e nos parece que se non é por aí que se acaba o mundo e despois, como decía John Lennon, pois a vida son esas cousas que nos están pasando mentre nos empeñamos en facer plans para facer unha cousa diferente. E ás veces, pois, non sale aquilo que queremos, pero sale outra cousa que nos fai inmensamente felices e, polo tanto, tamén pode servir. Debemos ter claro o que queremos, debemos buscar o que queremos, pero tampouco hai que obsesionarse con el. Hai solucións alternativas. E tedes que escoller, e dicía o conselleiro, facede o que vos pida o corazón. Steve Jobs dicía nunha intervención, nun acto de graduación nunha universidade americana, recomendáballes aos graduados, bueno, pois agora facede o que vos digo ao corazón. E dicía, e como saberedes que é o que vos digo ao corazón? Pois sentiredes algo parecido ao que sentides cando por diante de vos pasa un rapaz ou unha rapaza que vos gusta. Pois, eu quero eso, ou eso me gusta. Bueno, pois aquí o mesmo, pensade, e cando notades ese pálpito, decir, pois a mí me gustaría facer isto ou aquel outro, pois esa é a vosa vocación. Eu descubrina, escoitando, no salón de actos do Instituto de Mondoñedo, un xuez que acababa de chegar ali á cidade, e escoiteino, e dixe, eu quero estudiar Dereito para ser xuiz. Como vedes, polo camiño, cambiei de opción, e me quedei aquí, estou encantado de estar na universidade. Por lo tanto, toca tomar esa decisión. Aquí hai un papel difícil, que é o papel dos pais. Eu diría que non insistades moito, porque ás veces se consigue o efecto contrario. Basta que os pais insistan moito para que a decisión sexa por outro lado. Aquí tamén ás veces, bueno, cada un coñeceredes ben as persoas que tedes ao lado, pero ás veces hai que ser máis discreto, máis subliminal, deixar que alguén decida por si mesmo e, sobre todo, é moi importante que quen tome a decisión se responsabilice dela e non teña despois a quen dicirlle isto saiu mal porque eu quería ir por aquí e a mí me obligaron a ir por aquel lado. Por lo tanto, é o traballo, digamos, que é unha das decisións que tedes que tomar agora. É un cambio fundamental nas vosas vidas, como foi nas de todos nós, sair da casa e, en moitos casos, en algúns non vades a ter a oportunidade. Me parece que é unha pena. É unha gran oportunidade, a oportunidade de sair da casa con motivo de ir facer, por exemplo, estudos universitarios. E iso tamén é un aprendizaxe, un enriquecemento para a vosa vida fabuloso. Ademais, se decides quedar connosco, tanto en Compostela como en Lugo, temos unhas cidades que eu penso que son cidades con pegada universitaria, onde se pode estudiar, pero se pode tamén vivir de xeito
moi acaído e moi propio do que é a vida universitaria. E toca, pois, traballar moito e disfrutar tamén dunhos anos que non son inigualables. Eu suelo dicir, estes meses de final de curso de xuño e xullo son meses de graduación tamén. Suelo dicirles aos rapaces nas festas de graduación que non entendo como están tan contentos. Entendo que deben estar contentos os pais porque os rapaces acaban os estudos. Agora, que os rapaces se teñan tan contentos por acabar a vida universitaria dame moito que pensar, porque estou seguro que lles vai ser difícil atopar unhos anos mellores que os que deixan atrás, que son os da idade universitaria, con todos os problemas que hai, con todos os agobios que pasamos todos nesa época, pero eu estou seguro que se lles preguntáramos aquí a todos os que xa pasamos por esa, pois seguramente terían un diagnóstico parecido, non? Son uns anos maravillosos para vivir, para aprender, para facerse persoas, e hai tempo para estudar, hai tempo para ser absolutamente cumplidor e responsable, e hai tamén tempo para vivir e compartir cos amigos, porque iso tamén forma parte da formación que se debe sacar en esta etapa, non? Mais alá dos coñecementos hai outra serie de comportamentos, de valores, pois que se aprenden precisamente vivindo e convivindo. Como dicimos ás veces, apréndese nas aulas, pero tamén se aprende nas cafeterías ou dando unha volta un xoves pola noite pola cidade. Tamén aí se aprenden cousas e se aprende para a vida. Ben, pois non procede estenderse moito máis que reiterar a felicitación polo traballo feito e que manteñades esa ilusión, ese espírito crítico que vos caracteriza. Iso vennos moi ben a nós porque nos espolea e nos axuda a mellorar, mantede ese espírito e, como dicía tamén Xavier Mouriño, pois tede claros esas ilusións, eses soños, loitade con toda a forza por eles e pois que teñades tamén, que manteñades esta liña de éxito que tedes acreditada, pois que manteñades tamén nos estudos universitarios. É o que vos pedimos, vamos vos dar toda unha serie de oportunidades. O sistema universitario público galego pois ofrécevos unhas amplísimas posibilidades para estudar connosco. Estamos cambiando e adaptándonos cada día para ofrecer novas respostas. Fai 2 anos implantamos robótica, falo da nosa universidade, o ano pasado implantamos bioquímica e empresa e tecnoloxía, este ano vamos a implantar xestión e difusión cultural no campus de Lugo e así vamos a estar. Estamos traballando, como sabe o conselleiro, tamén pois na definición de novos estudos, inteligencia artificial, oiríades falar, a ver se somos quen de implantala para o curso que ven. En fin, hai unha grandísima posibilidades no ámbito do sistema universitario galego. Se queredes ir estudiar fora tamén é outra opción perfectamente razonable, sobre todo cando se fai porque se quer, non porque non haxa aquí esas oportunidades. E se dentro do sistema universitario galego pois escolledes a Universidade de Santiago de Compostela, pois que vos vou a decir? Que estaremos cos brazos abertos e encantados de recibirvos nos nosos campus e nas nosas aulas, sexan aquí en Compostela, sexan no campus de Lugo. Parabéns e moita sorte. Levantamos a sesión e moitas gracias a todos por estar.